Esto no es un debate de ley de orzamento, sino que un trámite parlamentario más. El presidente de la Comisión Tercera acaba de hacer dar lectura a un informe, a su, que le correspondía hacer aquí, donde, entre otras cosas, fijo la relación del número de enmiendas presentadas y el número de enmiendas aprobadas. Bueno, ainda que sei que fican mil non sei que emendas e imos despachar en cuartos de hora sucesivos. Eso é ao que está reducido este Parlamento de actualidade coas reformas introducidas no regulamento unilateralmente coa estricta maioría simple en número de votos do Partido Popular, respetando así os principios fundamentais dos usos parlamentarios, consisten que as normas das que se dota unha Cámara de Representantes deben ser normas consensuadas para que sirvan para todos e sean asumibles por todos. Aquí non, aquí sométese. Non supoño que a próxima intentona vai ser tamén de reducir o número de escanos para que traballemos máis. Claro, os que estamos aí traballamos todos os días, non sei dos 41 de aquí cantos traballan. Bueno, cantos traballan no Parlamento. Si se trata de outro tipo de traballos, despois aparecen os Bárcenas e compañía, e naturalmente que hai suficiente financiamento como para que, se fixese unha transferencia dos fondos do PP en negro a esta Cámara, non houvese problema ningún de orzamentos para funcionar correctamente, porque sobrarían cartos. Esta é a realidade. E digo isto porque mesmamente as nosas enmendas ao articulado, porque das enmendas ás distintas seccións ocuparánse os meus compañeros e compañeras de grupo parlamentar nos cuartos de hora correspondentes, pois as nosas enmendas ao articulado precisamente teñen unha función que é de servir de fundamento, de base xurídico-legal, para as enmendas aos estados de ingresos e de gastos dos orzamentos. Esa é a función e deso se trata, non? Por iso as nosas enmendas son de tres ou catro grupos, agrupables en tres ou catro castes, non? Unhas son as enmendas que tenden a impedir que constantemente, cada vez que se aproba unha lei de orzamentos, que falle violar, eso sí, legalmente, a lei de financiamento público da comunidade autónoma. De maneira que cada vez se dá máis marxe de arbitrariedade, non de autonomía, ao goberno para facer mangos de capirote e reducir a cinzas as leis marco de control do fundir e funcionar na execución dos orzamentos. Por tanto, enmendas que se refiren a modificacións dos orzamentos, a ampliacións de créditos, a transferencias de créditos ou a relación entre o propio Consello de Facenda e o propio Goberno co Consello de Contas, por tanto, para poder adiantar e reducir no tempo aos períodos en que se realiza o control externo do funcionamento do Goberno da Xunta de Galicia. Pero logo hai unha serie de artigos que o que responden é as modificacións necesarias nos tributos propios, nas normas tributarias, nos tributos propios que permitan aumentar os ingresos non financeros da comunidade. É dicir, non creemos que os ingresos non financeros se podan incrementar máis que por dúas vías: o aumento dos ingresos tributarios con criterios de progresividade e non de regresividade, que é socialmente injusta e que anticonstitucional, vai contra o espírito da Constitución, do artigo 31 da Constitución. Convertir o sistema tributario en fundamentalmente regresivo vai contra a letra e o espírito da Constitución, diga ou non o Tribunal Constitucional, porque non hai máis que ler a Constitución e tomala en serio e non vir aquí a prometerle despois facer mangos e capirotes dela, como fan vostedes todos os días. Ou eso, ou sinón eso, que o diñeiro negro do papel que se pase este Parlamento é unha forma da menos indecente de blanquexalo. Porque xa está ben de que teñamos que aturar sistemáticamente unha serie de críticas e unha serie de acosos ao noso comportamento nesta Cámara, respecto da Cámara,
e incluso de alguna portavoz o diputada que acusa a un diputado nuestro de que sin un mitin de campaña se comprometió a ser mileurista, representando a un partido que está trufado de dinero negro por todas partes. Trufado de dinero negro. En que cuando hay suices que actúan, acósanos a ver si consiguen disuadirlos. Como está pasando con caso Bielsa. No sé si habrá un caso más escandaloso de que un juiz honesto que actúa vayan ya a chepa formalmente a un juiz. Claro que ahora están saliendo más cosas que ponen de manifiesto que en realidad la corrupción está no fiscal sino al do Estado, intentando tapar a un estafador. Y esto quiero decirlo aquí porque exerzo a libertad de expresión y ten todo que ver con estos ordenamientos. Porque si eso no fuese así, no estaríamos agobiados por la ley de teito orzamentario. Vosotros haciendo un simulacro absolutamente cínico e hipócrita de imponer un teito orzamentario cuando la gran plutocracia está estafando dinero a todos, cuando ustedes están poniendo en venda de saldo por 4 pesetas o que resta lo que eran las caixas de aforro, desperdiciando, botando o lixo miles de millones de euros, 9.000 por una banda, 5.000 por otra parte. Y en cambio ponen un corsé de teito parlamentario a este Parlamento para arrecadar los cartos necesarios para atender las necesidades sociales de los ciudadanos. Eso es delincuencia, señores. Delincuencia política. Y hay inmoralidad anticonstitucional. Son reos de eso. Y confío que algún día esta sociedad llegue al proceso necesario para que tribunales democráticos os procesen y os xoguen por delitos de traición. Traición aos electores. Non poñan esa cara, porque é así. E lean a historia e comprenderán que hai fases na historia en que o nivel de corrupción chegou a tal extremo que os cidadáns acabaron reventando e naturalmente facendo xustiza frente a unha legalidade injusta. Galicia foi unha das primeiras comunidades, gracias aos seus gobernos e ás súas maiorías, en incorporar ese famoso teito de gasto, o límite de gasto non financeiro, como instrumento de disciplina orzamentaria. Que do que se trata é que os ingresos extra se incorporen á estrutura administrativa e, por tanto, ao funcionamento da administración aos servicios cidadanos a través do gasto corrente. A Lei 2/2011, 16 de xuño, de Disciplina Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera, regulouse en o seu artigo 12, límite de gasto financiero, proposto polo Consello da Xunta antes de que existise ese corsé a nivel de Estado. Vostedes foron pioneiros, sempre van na vanguarda para fastidiar o país. Nunca van frente, nunca lle plantan cara aos abusos que se fan para exprimir máis a vaca galega, aquela estampa de Castelao que ten os tetos en Madrid e ten o pesebre na Galiza. Están retratados vostedes por Castelao póstumamente nesa estampa. Logo poden vostedes dar todas as medallas que queiran co seu nome. E unha vez aprobado o objetivo de estabilidade polo Goberno Central, remitido ao Parlamento con un informe de estrategia financiero fiscal. Bueno, a razón de ser calé, naturalmente, ter unha referencia é un mecanismo ex ante para a elaboración dos orzamentos e restablecendo a referencia para a determinación ex post dos ingresos extraordinarios que integran superávit. Un superávit que haberá de destinarse necesariamente a reducción da débeda. Ou seña, é un mecanismo para que teña prioridade absoluta pagarlle a débeda aos poderes financeiros privados antes que atender aos cidadáns. En esas están vostedes, por eso insisto. Porque é o núcleo da cuestión, todo o demais son epifenómenos. Bueno, pois, o que ocorre con eso é que hai, de todas maneiras, unha vía de saída, unha vía de excepción, unha vía posible de saída a este corsé.
que no artigo 12 da Lei Orgánica de Estabilidade Estatal, no punto 4 sinala que cando se aproben cambios normativos que supoñan aumentos permanentes da recadación, o nivel de gasto computable resultante da aplicación da regra nos anos aos que se obteñen os aumentos de recadación poderá aumentar na contía equivalente. Por lo tanto, que se as nosas enmendas fosen aceptadas por vostedes, como as enmendas do Grupo Parlamentario do BNG, que van na mesma dirección, como enmendas do Grupo Socialista, que van na mesma dirección, é dicir, na dirección da racionalidade e da xustiza e da equidade e da progresividade do sistema tributario que ordena a Constitución que sexa así, se fosen aprobados, evidentemente por esa vía podíamos superar o teito orzamentario e o incremento dos ingresos non teria que ir destinado a pagar os bancos. Bueno, nesa liña o que se trata é precisamente de que contrarrestar o vieiro seguido até agora polos gobernos da Xunta, que vai na dirección sistemáticamente de reducción dos ingresos. Esa sistemática reducción dos ingresos, que representa, polo tanto, unha mineración en máis de 350 millóns de euros con respecto ao exercicio 2013, só nun ano, pois, en realidade, en términos nominais, o nivel dos ingresos non financeiros vai nos situar aperto do ano 2005, case que unha década atrás, e en términos reais, moito máis atrás aínda. Bueno, nós o que pretendemos é que, polo tanto, se fagan unha serie de modificacións no texto articulado que, primeiro, incremento os tipos impositivos nos tramos máis altos da tarifa autonómica do IRPF, non que vostedes fixeron. Mantemento do imposto do patrimonio con carácter permanente e non ir de ano en ano a ver se se prorroga ou non, máis alo do exercicio 2014 e elevación da actual escala de gravame dos tipos de imposto, do imposto. Incremento o tipo de gravame do imposto sobre o dano medioambiental causado por determinados usos e aproveitamentos de auga encorada. Implantación dun imposto autonómico sobre as grandes superficies comerciais. Implantación dun imposto autonómico sobre as bebidas de alto contido en azúcares. Implantación dun imposto autonómico sobre os pisos baleiros. Boa parte deles en mans da banca. Minoración selectiva e ponderada sin afectación do principio de equidade de distribución do actual nivel de beneficios fiscais previsto nos orzamentos para 2014. Quédese decir que non vayan ser precisamente os que menos pagan impostos tendo máis altos niveles de ingresos os que resulten máis beneficiados do que vostedes pretenden facer a través dos beneficios fiscais. Reforzamento, por suposto, do plan de inspección e de loita contra o fiscal, contra a evasión fiscal. Bueno, eu non sei para que digo isto, porque este goberno, tanto a este nivel como a nivel do goberno central, acaba de ter episodios maravillosos onde, pois, altos cargos responsables da inspección de Facenda por intentar que empresas, grandes empresas determinadas aconchavadas con membros do goberno sexan multadas co tema tal, son destituídos ou teñen que dimitir ou son acosados sistemáticamente. Eso é a súa moralidade, señores. Aos funcionarios que cumplen coas súas obrigas, que intentan loitar contra o fraude fiscal, mentre vostedes falan de plans de loita contra o fraude fiscal, os poderes que vostedes representan aquí a nivel liliputiense e que teñen tamén a nivel de Estado coa súa maioría absoluta nas Cortes, o que fan é castigalos, sacalos dos postos, facelos dimitir ou acosalos. Parece desdecente. É un problema de ética, para empezar. Ou é que non importa para nada a ética? Con que autoridade moral poden vostedes exhortar ou predicar aos cidadáns que paguen os seus impostos do común, a que se lle procure atopar incluso os 100 euros que o mellor calquer xubilado que o mellor pois fai unha chapuza por aí, ou un parado que fai unha chapuza por aí, que non declarou mentre vostedes votan da administración aos funcionarios honestos que sí que loitan contra o fraude fiscal?
é escandalosamente noxento. Non merecen vostedes estar en ningún posto do goberno e administración, deberían ser inhabilitados de por vida por falta de ética elemental.